Dale, Martín. Moi boas, señoras, señores, xente que nos sigue. Estamos facendo ahora mesmo un programa en directo. Están o vendo, hai agora mesmo 27 persoas fantásticas que nos siguen e que están asistindo a unha grabación das que facemos cada semana. Pero esta vez nunhas datas especiais, nunhas datas de Entroido, que non o é porque non se puido celebrar. A mí encanta o Entroido. Quero dicir, eu son ourensán, non son de Laza, non son de Xinzo, non son de Berín, que a xente vive como Entroido así como moi pa dentro. Pero a mí encanta disfrazarme, como vedes, que vou de Pontona. Acabo vos de forrar un chiste malísimo, a verdade, así que xa mo podedes agradecer. Se por algunha razón queredelo ver completo, con este chiste malo incluído, podedes ir ao noso Twitch de _parola, onde trataremos de facer directos máis a menudo e onde gravamos en directo, como xa dixen, este programa completo. Sí, a sección é un pouco caótica, estou facendo isto para alixerar. Xusto un dos erros do directo a nivel técnico foi esta sintonía que se escoita demasiado xunto ca miña voz, pero bueno, nada, falo do Entroido, de como me gusta, de como tal, e quizáis ahora cando suba o volume diga algo máis interesante. Entroido, si cabe, é para xente tímida, é o momento no que podes deixar de ser ti por un momento. E non o digo moi en broma, a verdade que é un momento no que te liberas un pouco, e as persoas que quizáis non se deixan ver o diario como son, como lle gustaría vestir, como tal, pois igual a veces tamén aproveitan este momento, sobre todo en lugares pequenos onde non son tan libres como poderían, con a mirada da xente, non? Pero bueno, tamén é o momento de disfrazarnos do que non nos sentimos identificados, do que nos divirte, e se faltar llorar tamén. Sempre hai unha burla, sempre hai un algo, pero isto é bon rollo todo. Así que veremos o noso grandísimo... nada, son eu de novo, nada, que, bueno, a sección segue igual, co tema da sintonía tal e cual. Aquí fago unha pequena referencia a de que, quizáis, ao ritmo que vamos, os xiros de guión que vai tendo esta nova década, non, pois que igual o Entroido do ano que ven, pois non o vemos. Era unha pequena referencia a eso, pero mentres tanto, como vou dicir aquí, escoitade este capituliño. Imos cun novo programa de Parola. Un programa en directo no que interactuaremos ca xentiña que hai por aquí. Vamos ca sintonía, vamos co novo programa de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Si no eres del PP, te vuelves a joder. Escoitasme, Martín, estás aí, estás comigo. Sí. Sabes cal é o problema? Que non me acordei de meter a intro de Parola, entón haberá que meterla en pospo. Non metei a intro. Claro, porque estamos refacendo a imaxe toda, e entón pois esa quedoume fora, non a metín, pero bueno, o programa estará, vos tiñades a sintonía, que é o que mola no fondo. Vamos cas novas, que eu recollín agora mesmo, e que, vamos ver... Cantastes, dime, Trua. cantastes. Sí, Trua. señor. Vamos con sintonía e a fenómeno. ver que nos trae a actualidade. Pois moi ben, xentiña. Eu, como sempre, abrín o meu referente, abrín o meu faro, abrín a miña guía na vida como é a región. E que puiden atopar na región? Pois, entre outras novas, Ourense entra no top 12 de destinos termais de Europa. E top 12 de 50
51 cidades e distintos lugares de Europa, que carallo, é interesante. Sí, a verdad que sí. En segundo lugar, é destacable que as empresas estranxeiras dinos diario mandan na eólica galega sendo productoras do 55%. E falaremos sobre o meu gran concello de Vilar de Barrio, onde residen os meus avós, que dixeron, o alcalde dixo: mira, te comento, aquí non ides montar esa merda. E por último, porque sí, porque a nós, a verdade, escoitanos bastante xente de Lugo, penso, de Lugo provincia. Entón, pois unha noticia de deporte, xa que estou vestido como un payaso de baloncesto, pois o Club Ourense Baloncesto reclama atención e gana o Breogán 77-71. Así que Toma aí. Toma aí, lucenses, montaide nesta. Moi ben, pois eu traio o PP apoia a alcaldesa de Boimorto malia saír do partido e evita a súa dimisión tras vacinarse contra a Covid. O Feijóo, que, bueno, no Parlamento dicía, oye, aquí os do PP non se vacinaron, aquí non se vacinou ninguén. Ainda podría manter o discurso dicindo, non, xa non é do PP, non a xente que se vacina, votámola. Pero que defenderona e evitaron a súa dimisión. Bueno, cousiñas que ten o PP bueno, é dicir, hai que creeros. Pontevedra retira do Rueiro a Xoán Carlos I por decencia. O Pontevedra, a miña cidade idílica, que xa no seu momento por decretou, non, porque non poden decretar, quer decir, fixaron persoa non grata ao señor Mariano Rajoy porque non lles gustaba o trato que tiña con Pontevedra por ter renovado a Ence na súa concesión, na súa estancia ali na ría, pois, persoa non grata, e agora votaron a Xoán Carlos I do Rueiro, do Callejero, e no último, Salvador Illa e Pere Aragonés inician a carrera a la investidura, perquè les eleccions catalanes van ser aquest diumenge i els resultats van deixar un Parlament molt divers i que ens agradaria saber com va terminar aquesta investidura, perquè Salvador Illa vol ser president, Pere Aragonès vol ser president, jo com a Ana Pontón vull que Pere sigui el nostre president català, gallec i del món, però el problema és que Pere té que negociar amb molta gent i Salvador amb cap, perquè no té cap apoyo, ¿no? Pues veremos que pasa, vamos a comentar ahora, vamos a ver o novo cartel aquí que temos da barallada. Claro, está, a ver si aparece, perfecto, ahí está. Muy bien. Dime de alevo porque se lo pueden permitir, creo que foi ao momento que dixen o da alcaldesa, que vamos a ver rapidamente. Porque, claro, collinas ahora non arlín moito, tampouco me enterei moito, eu sabía que apoyaran a alcaldesa. Os 5 edis que se manteñen no PP votaron contra a reprobación e renuncia impulsadas pola oposición e evitaron a súa marcha da alcaldía. A alcaldesa de Boimorto segue no seu cargo logo do apoio que este venres lle concederon os 5 edis do Partido Popular no pleno municipal. A rexedora que se vacinou contra a Covid na primeira quenda, xunto ao persoal da residencia de maiores, deuse de baixa do PP tras a polémica xurdida. Bueno, pois parece que hai 5 edis que ainda manteñen se manteñen as filas do Partido Popular e que decidiron apoiar a señora alcaldesa de Boimorto con un tremendo criterio, pero bueno, ao final a tipa é unha amiga, quer decir, como se non... De moito dixen antes que persoa que non fose acorde a miña ideoloxía, que non entraba neste programa, pero eu, esa señora alcaldesa, un día así que... Mira, temos que facer un castrexo un día en Boimorto. En Boimorto. Bueno, que nos abra as súas portas e facemos un de parola ali. E que nos diga o porqué desa decisión. E que nos diga guai. Que, por exemplo, houve alcaldes e alcaldesas, de feito o matrimonio este que gobernan dúas localidades veciñas, non sei se o biches, a valencianos do PSOE, que se defenderon e dixeron non, que en ese momento había unhas vacinas que faltaban e nós, pois o noso deber era que non se perdese. Estuvemos ali e vacináronnos. É un sacrificio que nos fixemos. Tú que pensas disso, Martín? Obviamente. Esa xente
É que esa xente son uns héroes. Son os heróis. Se tes algo que decir, pois non sei. Pero Pois hazte mirar, aquí a señora María Jesús Novo con todo o seu Pepe, non sei se se vacinou da segunda dose, xa lle tocaría, penso. Era boa tamén. Adiante. No, pues Alcaldesa, segunda, xa lle toca. Había un debate sobre si, claro, despois o Chimo Puig dixo, esas dúas segundas doses, claro, agora servirían para completar a inmunidade desa xente, pero tamén é verdade que poden ser a primeira dose de outras persoas. E esa xente xa xe porá dos últimos de todo cando haxa vacunas suficientes. E, bueno, ten razón nese razonamento, nese pensar que el ten, e é verdade. Tamén, bueno, aparte de que é unha tontería, porque saben que se vai crear polémica, e hai dúas doses. O sea, prospecto que ninguén lee da vacina de hai que tomar dúas doses. Se non tomar dúas doses é como tomar un yogur. Non fai nada. É como tomar un yogur natural destes que non veñen azucarados, que non hai quen os tome. Bueno, habrá quen sí, pero esa xente non merece estar sobrafazada. Non, xa me estás vindo a cabeza. Tú cómenos, eu tamén. Era unha broma, realmente. Xa está, punto, calo. No, que me parece unha tontería que se vacinen cando hai unha segunda dose, pasa un tempo, saben que vai haber unha polémica. É unha tontería. E decía aquí que facía para salvagardar os residentes da residencia de anciáns que había ali. É unha noticia de praza pública. Martín, se queres contar algo tú, pois adiante. Pois mira, por despachar, porque a Martiño non lle gustou eso que dixen dos queridos habitantes da provincia veciña lucense. Veciñas son todas, pero moito máis veciña Lugo. E nada, pois polo que sexa Martiño, tedes un equipo que hai poucos anos tivo un ACB, que tedes moito presuposto. Quides os primeiros no noso grupo, neste grupo que dividiu... Mira, porque xa está ben, nunca se fala de deporte neste programa e hoxe vou dar a turra Pois tú rea, home, sí. A Federación Española de Baloncesto decidiu para esta categoría de ouro, que sería de prata, a segunda división de baloncesto nacional, que non é noso nacional, pero polo que sexa de momento é onde estamos. Martín, acércate o micro un pouco a Faciana, por favor, simplemente. Que me acerco o micro a Faciana? Pois claro que sí, ainda que está ao tope, tamén che digo, debo me acercar e o máis. E basicamente fixeron dous grupos, e nós estamos, os galegos estamos todos no mesmo grupo. O Lugo, co seu pedazo presuposto, obviamente vai primeiro, e Ourense estamos sextos, que imos ir parar. O Lugo vai ir a fase de ascenso e nos a de descenso. Pero, polo que sexa, viñeron hai un par de días aquí o Pazo dos Deportes Paco Paz, e pois Martiño eleváronas, recolleu o cable, que o Martiño non lín nada por Twitter, que nada, pois o Breogán chegaron a impresionante cifra de 71 puntos, moi ben, moi bons puntos, pero claro, o COB sendo pobres, e iso que este ano íbamos ter un aumento de presuposto, pero polo que sexa o aumento de presuposto non chegou. Jácome tampouco, Jácome, que isto tamén hai que comentalo porque nunca pasa de moda. Jácome, a gran corporación municipal de Jesucito Fulares, dixeron que ustedes me perdonen, pero non imos apoiar que o Club Ourense Baloncesto, que gañou nas pistas, non imos avalar eso porque un equipo en ACB, en primeira división do baloncesto español, non ten ningún tipo de retorno económico. Claro que non, é obvio que un equipo no deporte profesional como é ACB, que é como unha burbulla, que un equipo da túa cidade teña sorte de entrar aí, pois non ten ningún tipo de reporte económico, obviamente. E eu apoio esa decisión, claro que sí. E nada, que basicamente que vos pintamos a cara. E xa está. Por outra banda, entramos nun terreo que me fixo moitísima gracia, porque Ourense está no top 12 de cidades e distintos lugares en Europa, Iván. Segundo a Asociación de Cidades Históricas Termais de Europa, unha asociación europea que forman os distintos países. E sabes quen a preside? Non. Porque eu entereime da existencia desa asociación tan non a presidirá o noso... E a casualidade, que claro, mira, que non o pechei, leva 4 horas esta pestaña aberta. Esta European History Thermal Towns Association,
ti vas o que ven sendo A directiva? a meet the team, non? Meet the Grand Team, cuidado, the Dream Team. Neste team de 20 persoas ou por aí aproximadamente temos, entre outros, Spain, Mayor of Ourense, claro, Gonzalito Pérez Jácome, pero é que o puto de Spain tamén, Governor of the Province of Ourense, que está o puto José Manuel Baltar Blanco. pero este men, de que pino, en que momento fixeron isto? Con que putos cartos fixeron isto e nada? Pois aquí está o home, pois claro que sí, mira no atril, o tío está de brazos abertos, pois claro que sí. Fantástico, Que pasa? O que non entendo moi ben Os chiringuitos. É que o asunto que de 50 cidades e espazos en Europa somos o 12º. Ajá. E eu pregúntome por qué. Como estamos tan arriba, Iván? Bueno, Están as instalacións ao nivel como para estar casi top 10 de Europa? no, está claro. Coñecéndonos todas as instalacións de Europa, como sabemos, Sí, todas. ti pensas que está Ourense? Están todas as zonas termais acondicionadas correctamente Tamén como Ourense. Non sei. para estar case top 10? Sí, é verdad que... Están están os accesos ás termas do Muiño. Son accesibles para un vehículo que non sexa un 4x4. unha bicicleta. un camión militar. Pode acaso Martín Sorga co seu Citroën Saxo acudir ás termas do Muiño no seu coche? Eu digo non. Para a xente que non o saiba, eu digo non, porque tens que sortear minas, bueno, un terreo bastante complicado, pero eu contentísimo, porque é un valor que hai que, obviamente, igual que o COP había que defendelo en ACB, pois as termas algo moi noso. Aquí, cuidado, aquí Mr. Naturiza di a calidade termal de Ourense en canto a auga, non en canto a infraestructuras, é do mellor. Sí, no, sí, eu eso. A agua buenísima. Agua fantástica. Que eu vou cunha dor no ombreiro, eu vou ali paso máis remollo con mis amigas las viellas e saio como novo. Pero a nivel de infraestructura, claro, Bótase de menos ir ás termas, A verdade que apetece. Joder, Diego, por que falas da calidade da auga? É que un xa está tan ben ali quentiño de noite, sobre todo cando chove, non? Cando hai o mítico mollaparvos. Bueno, remata aí que quedan noticias. Bueno, sí, porque me estou enredando. Que sí, que temos un puto tren chuchú para as infraestructuras do que envolve as termas é unha puta merda. Entón, a ver, nótase que o presidente desa asociación é quen é, porque, bueno, non sei. E por último, a ti quedache algunha, verdad? Sí, quedame 2. Vale, pois mira, moi rapidamente, que fan de nos o que queren, as enerxéticas fan de nos o que queren, despois ainda nos cobran como os que máis, e dou grazas e un saúdo o alcalde de Vilar de Barrio, que mira, a miña sección iba a facer xogo, pero mellor non fago xogo, mellor conto como coñecín eu, como lle puxe en cara ao alcalde de Vilar de Barrio, que a xente, os dos 25 que están aquí, a ningún lle interesa un carallo, pero eu xa verei no que ti me contas un par de cousas que fago. Vale. E nada, basicamente, que é a primeira institución, o Concello de Vilar de Barrio, que se planta e di, mira, ti moi ben, noruego, non sei de onde son, un novo proxecto para un parque eólico, pero claro, amigos, que o queren vostedes a chantar no noso macizo galaico, na serra de San Mamede, pois moi ben, chapou o alcalde que dixo, pois o mellor non, que ao final acabarán achantando e acabarán mandando a puta serra a tomar polo cu, pero bueno, polo menos todas as trabas que o bo Manolito poida por, pois, mis dieces, o home, e xa me cala a puta boca. Canta xente vive en Vilar de Barrio agora? Habitantes de Vilar de Barrio deben ser como non máis de 2.000 persoas. Non máis de 2.000, mil e pico, no, 2.000 eran aí 10 anos entre 1.000 e 2.000, máis tirando a 1.000 e poucos. Sí. Bueno, pois eu vou rematar tamén co tema da Quindobín antes de, non sei se mañá. Pontevedra retira do Rueiro a Xoán Carlos I por decencia. O Pleno de Pontevedra aprobou esta segunda feira eliminar... Segunda feira porque somos nacionalistas, cuidado. No, é unha broma, é unha pequena broma. É dicir, pequena, a estar lendo, por eso non me estás...
En 2018 eran 1317. Ah, sí, perdón, estaba na miña, sí. Da igual, da igual. Perdón. Nada, decía que segunda feira, unha pequena chascarello. Decidiron eliminar o nome do rei emérito das rúas da cidade. No entanto, Pepe lamentou unha decisión que non mellora nada a vida dos pontevedreses. Bueno, o rei emérito Xoán Carlos I non estará máis a verdad que non sei cal era Xoán Carlos I, a rúa, pero vai ser dedicada á galeguista Virxinia Pereira, que non teño o gusto de conocer, pero seguro que vale moito a pena. Bueno, saliu este cambio co apoio, cuidado, cos votos a favor do BNG e do PSOE, que igual isto o PSOE, si tuvera o bombo que teñen outras cousas que fai o PSOE, igual esta xente igual está votada do partido, pero sei que o PSOE aquí é ultra republicano, parece. Pero bueno, son cousiñas. Nada, bueno, o mítico de que, claro, co que ten pasado é que non temos falado moito do tema do señor da súa majestad que marchou ali a Emiratos ou non sei a cal país desa zona árabe marchou. Bueno, A todos. A todos, seguro. Nun safari continuo, non? E por último, o que dicíamos ao principio de que, bueno, pois as eleccións, o resultado das eleccións catalás non se distanciou moito do que dicían as enquisas, que había 3 partidos principais que iban a ter un resultado moi similar, que se foi bueno, o PSC de Salvador Illa, un resultado bastante histórico, tendo en conta os recentes resultados que tuvo o que tuvo IZ, que tuvo os 2 peores resultados do PSC o Pabrome, bueno, Esquerra, que conseguiu tras moitos anos quedar por diante da dereita nacionalista en Cataluña, dereita entre comillas, porque como un Junts é un aglutinador de independentistas de centro tal e cual, pero bueno, gañou por uns cartos votos e por un un deputado, tanto Salvador Illa como Per Aragonés, que tuveron 33 e uns 32, e a partir de aí todos os demais. Vox entrou como cuarta forza con 11 deputados, mentras o PP, que tuvo non sei se chegou aos 100.000 tantos mil votos, bueno, 3 diputados, que vamos, que é unha auténtica merdiña, e que se chega a ser calidad electoral galega non entraban no Parlamento. Eso que acontecía. Vaya, o que se plantea é que se refaga o goberno Indepe, que iba por moi mal camiño estes últimos anos e que facía augas por todos os lados. Pero claro, habrá que ver que condicións poñen os de Junts para que un presidente de Esquerra se faga presidente. E no caso do PSC, pois a menos que a Esquerra lle interesase moito gobernar, o PSC estuvera disposto a darlle a presidencia a Esquerra, bueno, non creo que houvese aí moito que ver, sobre todo tal e como fixeron a campaña. Eu creo que non sería mal un goberno con Esquerra e o PSC, pero bueno, é unha consideración que digo desde fora, e que igual estando en Cataluña non penso así, pero bueno, son cousiñas. A ver que din por aquí. Viva a boa vila, eso sempre, cuidado. Eso sempre. Mira, Martín, Andrea, estás pasmado. No, estou teño a cabeza en mil sitios. Di a miña prima Andrea que en 2018 1.300 habitantes. Ah, sí, xo dixen antes, sí. Aí ando. Ah, sí, vamos. No momento que estás parmado dixen 1.300 habitantes, porque eu pensaba, claro, cando empecé a ler o do rei emérito que lle quitaron a calle, estaba te mirando para ti cando dixen o da segunda feira e non me facías caso, dixen, este estará mirando os comentarios. Mirei o comentario e foi cando li o de Andrea. Recordos de Vietnam, sí. Recordos, bueno. Pois eso, as eleccións catalanas deixaron un panorama dividido, non como en Galicia, a verdad que é un panorama completamente diferente. Tamén a lei electoral permite a entrada de máis partidos, como decíamos, o PP non tería entrado en Galicia, tendo ese resultado, e o mesmo. Os Podemos, en como poden, sigue tendo resultados malos, ainda que manteu os deputados. A CUP mellorou varios deputados, chegando a 9 e 10. E nada, Ciudadanos petou a hostia, bueno, levou unha hostia tremenda, baixou 30 diputados, que foron casos que subiu, moitos levou nos Vox, seguro, e nada, non se comeron un rosco Ciudadanos e o Partido Popular. E vaya, pois se queres marchamos coa túa sección, Martín. Sí. A menos que eu non entendo por que o PSC di que ganou se ten o mesmo resultado que RC. Está claro que, vamos a ver, por moito que lle queira buscar eso, tampouco podría decir entón RC que ganou. A diferencia de votos é
non sei se a 50.000 votos. Creo que pode dicir que ganou con claridade e pode estar orgulloso dun resultado tremendo, duplicando os deputados. Outra cousa é que quizáis, como lle suele pasar aos partidos falando dos resultados, é que non recoñeza que é moi difícil para formar un goberno. E xa na campaña dixo que non iba a marchar, que non iba a deixar que se ia a presentar, e polo que loitan os dous, pero claro, en 3 semanas que se constitúa o Parlamento, igual algún ten un acordo, e o PSC só pode negociar cos comuns dun xeito fácil. Pero bueno, é que acontece. Pero bueno, está claro que o resultado do PSC é bo. O de Esquerra, ainda que, claro, a participación é moi difícil, porque tuvo unha participación do 50 e pouco, moi baixa. Entón non é fácil tampouco comparar con anteriores datas de eleccións. Porque si facían unha comparación en TV3 de que o único que ganaba votos, ainda duplicando os edís, os deputados, era o PSC que gañaba con respecto ao último 2.000 votos. Claro, eso porque non votou nin Dios. Votou casi tanta xente como vive en Galicia. E tendo en conta que son 7,5 millóns de habitantes, é unha locura, houve moitísima abstención. Vale, o PSC aínda así chegou a ter máis de 50 deputados, que agora vendan como un triunfo ter 33. Amé. Pero vamos a ver, é como cando baixaban moitísimo... Iván socialista no chat, todo o mundo, Iván socialista. Non, en absoluto. Tan quitado la careta. Eu non teria votado o PSC, pero bueno, eso é unha consideración miña, pero vamos a ver, como non van vender como unha victoria? É como cando decían, cando gana o PSOE agora, que gana con 123 deputados a nivel estatal, como non van vender como unha victoria? Si é imposible chegar a unha maioría absoluta. Hai que ver como de diverso é o panorama. Carautas fora. Por veña. Carautas fora, por veña. Hai que ver como é o panorama. E en base a eso, pois podes dicir se hai victoria ou non. Chegar aos 50 deputados ahora en Cataluña é unha utopía. Estás picando, Iván socialista. Sí, estás sí. picando. PSC, a tope. Estás picando. Socialistas da Cataluña. Molt bé. Entón... Vamos co teu. Vamos co teu. Doulle xa. Valle dando. Imos con ti saberás, porque eu non. Molt bé, Martín, pois tú dirás de que queres facer a sección, finalmente. Cántame, meu amichi... Cántame os minutos, é que eu penso que antes na barallada barallei demais. Levamos 27 minutos. Tamén me estendín agora co tema socialistas, tamén me estendín. Eu barallei demais. Entón penso que coa calma non me vou por a xogar a nada e penso que vos vou contar a miña puta vida un pouco, non? Adiante. Falábamos de Vilar de Barrio, que ben apuntou Andrea, que son 1.300 habitantes, e de como ese heroe Manuel Conde que se vaise atar no alto de San Mamede, a fonte que hai, que para que non o saiba, ali sai o Arnoia, ali nace o Arnoia, que Ana Pontón non o sabía. Puigdemont tampouco, que decía hola Xan Mario. Puigdemont tampouco. Hola Mario, que tal? Tamén un pouco Ana Gabriel tamén a veces, bueno. Manuel Conde, este meu amigo que eu toda a vida, pois claro, toda a vida dende que gañou, bueno, Vilar de Barrio, concello non toca, pero cercano ao que ven sendo Xinzo de Limia, para que vos orientedes. A xente que a maioría non terá nin puta idea de, pero este home está me falando aquí de Vilar de Barrio, non teño nin puta idea. Comarca da Limia, podía ser. Sei aí. Comarca da Limia, bueno, para englobar a comarca da Limia igual é moito lanzarse. Pois podemos mirar, non? Comarca da Limia eu penso que Vilar de Barrio igual, non? Podo consultarlo, non, sigue falando. Sí, levántate, bueno, pois básicamente aquí situámonos en campaña. Ano bonito. Comarca da Limia? Sí. Pero anda aí xa marchando para outra. Home, está no norte, por riba de Sarreaos, está casi en Allariz Maceda, pero sí, é a comarca da Limia. Debes a última fronteira, é a última fronteira. Sí, eso sí. Vale. Pois xa está, que vos sodes moi católicos, sabedes de sobra onde están os milagres. Pois ao pasar os milagres, prácticamente xa Vilar de Barrio, que vos gusta moito a misa. Entón, estamos en, bueno, un pouquiño de
os alcaldes destes concellos pequenos van polos puebliños, obviamente van saudando, van dando dous bicos, inda que esta non se podían dar moitos bicos, eu vin moitos bicos de alcaldes no que ven sendo Porto Alemparte, que a miña aldea é super guai porque é un núcleo cunha mistura moi extraña que eu na miña vida entenderei, que son dous núcleos unidos por o río Arnoia, que bonito é todo. Andrea pode verificar que eu non me estou inventando nada. Entón, que pasa? Eu estome, cando gañou as municipais, Vilar de Barrio, foi un fortín do puto PP. Ali non, para variar un pouco, non? Pero vamos, non sei cantos anos co PP, e nas últimas municipais, pois, este abanderado do BNG dixo, non, acabouse, vou coller eu este asunto polos cornos. Esta vara? Esta vara, sí. E aí está, pois, o alcalde. E para min era o alcalde, sempre. O alcalde non sabía, non lle puña nin cara, non lle puña, non sabía nome, non sabía nada, sei que era do BNG e pois aí estaba, o alcalde. Non, para min era, según a miña boa, o alcalde, en mayúsculas, en negriña. E que pasa? Pois como decía, estamos en campaña, non lle incumbe moito home, pero Manolito, o tío, sabe o que hai que facer polo partido. E se hai que ir a Alemparte, levarlle a miña boa, toma papéis e papéis para que faga vostede o que lle dé a gana, pois váese. E que pasa? Pois chega un día un home, non? Sí. Un pouco calvo, un pouco careca, é certo. E ao outro lado, pois, outro home, dous homes para min descoñecidos. Sí. Petan a porta, non? Penso que estaba merendando, moitísimos detalles que vos interesan, e petan a porta. E preguntan pola miña boa. Non vou dar nomes, non vou dicir que se chama Hermesinda, pero preguntaron por Hermesinda. E eu dixen, está arriba, vou na chamar. Eu pensei que era calquer tipo de carta certificada ou algo, non sei, tiña cara de carteiro, tío, tiña cara de... O cabrón ten cara de carteiro, a verdad, tes cara de carteiro, Manolito. E baixa a miña boa, claro, eu vou cas miñas torradas a miña puta bola tal, e desto que, toma, traevos aquí o bo. Traio vos o bo, que é? E cando tal vexo claro, BNG, e digo, e eu como bo rojo, non? Como bo rojito del palo, como bo indepe de tal, dixenlle así de colegueo, como se fose mi amiche todavía, dixen, desto tiñades que encher o pueblo, claro que sí, todo orgulloso, non? Desto tiñades que encher o pueblo. E dixo, amelo, non sei que, en pleno COVID, o tío río un chiste, demos, amelo, a ver, o carteiro, tampouco te tomes esas confianzas, meu. E dixe, tío, ríose, dixe, melo, pois axuda a ti tamén. E eu, como axuda tamén, pero señor, non veña aquí a miña puta casa tal. E fíxome gracia, porque, aí está, xa calome a puta boca, fíxome gracia porque eu cheguei ao home e dixenlle, como se collo a ti e casi te zarandeo. Dixendo, desto había que encher o pueblo todo de votantes do BNG e tal. E claro, tío riuse, díxome, pois, podías colaborar ti tamén? Home. O tío marchou. Militante. Tío marchou co seu amigo careca, claro que sí. É o futuro alcalde de Vilar de Barrio, aquí metes. Hai que ir entrar aos poucos, pero vou ser alcalde de Vilar de Barrio. E vou ser quen aprobe o parque eólico de Rebordechao. Despois de Manolito dicir que non vou ir ali polos cuartos, pa'lante, coño, claro. Levando un pequena... De pequeno nada. Esta camiseta vou a comprar, pero oficial. Esta dos chinos, tío, é compra oficial. E nada, pois a gracia da historia radica que o tipo pirouse, tal e cual, eu seguín comendo as miñas torradas e dixo, eu claro, preguntei e home, porque falaba con a confianza como xa de coñecer a miña boa e tal, e dixen, claro, dixen, pero este men, quen carallo este pano, que digo, eu alcalde. E eu, claro, pero como alcalde, pero... E eu, nese momento, como a quen ve a Cristiano Ronaldo, di, pero como alcalde, se eu casi lle dou unha labazada, casi lle pego un guantazo na cara, como que o alcalde? E nada, pois, esa é a miña historia de merda de como coñecín o alcalde de Vilar de Barrio, que as case 30 persoas, e moitas grazas por todos os que estades aquí ás 11 da noite, vendo como gravamos este programa, que estaredes vendo vos. Isto é un petate que isto é multimedia, como se multiplataforma e esas cousas que historia de merda que emocionou a Madia Levo, pero a ninguén máis. É que o Orgullo Galego dixo clipa la de ya, van mandar ao señor alcalde polo de aprobar
será polo de aprobar o do parque eólico de Rebordechao. Sería bastante gracioso, pero lamentable ao mesmo tempo. Bueno, aí está, e xa está. Prometo que me callo la puta boca. Xa está. Agora Sí. fálate. No, levamos 35 minutos. Ao final quedouse unha sección. Está ben, non? Que ibas a hacer? Ibas a facer un xogueteo? Eu a facer os xogueteos e máis, pero ao final tardamos máis tempo e mira, contar a miña puta vida sempre está ben. Entón, podíamos facer o xogueteo, bueno, ao rematar este programa a xente que está no directo, non? Ou non? Sí, era o que pensaba, digo. É que pensar, para que vos quededes con ganas e xente que ven diferido, que vos veñades aos directos que facemos en De Parola, que además os facemos en horarios asequibles a todo o mundo. Home, A por estas favor. horas, as 9, que faz na casa Home. lendo un libro. A que se lle ocurre ler un libro? Xente que non sabe. Non, a min tamén me emocionou. Son a túa fan, Martín. Etas? Próximo alcalde de Vilar de Barrio. Próximo alcalde, sí, señor. Non sei que estás facendo que non te metes a concelleiro de industria. Dame tempo. De Vilar de Barrio. Industria, se se busca, pode haber en calquer lado, O día da pataca, cuidado, Enche o O pueblo, que, era o unha que, mar- o un que, se, lugar maravilla. o que se riu primeiro fuche tú, que eu non me rín, Yo me río porque soy un chaval jocoso. É un Le jocoso, gusta la sí, risa. sí, que te gusta reírte de tu pobre pueblo, Tu pobre concelo, nada. concejo. Para nada. Mirar a Iván é entre perturbador e sensual con eses beizos, a verdade. Bueno, A mí en perturbador non me parece para nada, a ti gusteche? Tú crees que estou guapo? A mí me parece atractiva. Agora mesmo, estarme gustando. A mí estou me vendo Verdade. pola cámara que me ve Martín, que é outra diferente, pois a verdade que estou Despampanantes. Fantástico, Podes sí, decir. fantástica. Despampanantes. como Ana Pontona que son. Bueno, pois imos co franquismo galego, que non é outra Certo, cosa. algo haberá que recomendar, sí. É a serie non, a plataforma que nos temos para recomendar cousiñas. A plataforma, sí, a sección, tamén chamada con sección. A plataforma o change.org que temos para... Pero tú podes deixar É unha broma. que eu utilizo o Unha broma, léxico Iván. que a mí me dá a gana. Correcto. é Puto unha pequena nazi, broma. que eres un puto nazi. Vedes o socialista como se enfada. Como se enfada o Punto, o sea, socialista. Al PSC, al Partido de Cataluña. Hostia, Veña, vamos xa está ben. co franquismo galego en 3, 2, 1. E veña. Bueno, entón que, Martiño, tú que tras? Falas con Martiño ou falas con Martín? Tú eres Martiño, que te dixo Fran da Lobeira, Eu son Martín. Ah, verdade, eu son Martiño. É certo, eu son Martín. A culpa é Pois- dos de Rivadavia. Logo, en Rivadavia, se non me equivoco, houve unha moción de censura que votaron a alcaldesa, era a alcaldesa, non creo que o alcalde do PP, e están PSOE, iba a decir PSC, e Ribeiro en común. No, bueno, por se o queredes informar. Eu sempre vos escoito en iVox e sempre me parece raro a obsesión de Iván con decir o número de minutos non é obsesión, é porque senón estendemos lo demais. Onde lees eso? Hostia, Pau non vexo Gonfer, vivos, no? Pau Gonfer di, eu sempre vos escoito en iVox. E sempre me Vale, parece que son raro medio... a obsesión de Iván con decir o número de minutos que van. Pois eso, porque No, sempre interesante para que o Para non estar- para non estar unha hora e non cuarto, se vaya por... pues. Claro, sí. é porque él non nos pode ver o que estamos grabando, por eso mismo. Pero bueno, efectivamente, o tempo en podcast e radio hai que telo presente. Pero vaya, hoxe vamos ben de tempo. Martín, recomendo que Sí. che dé a real Pois gana. mira, eu vou un poquinho tirar de populismo, pero non é populismo, porque se chegamos a en vez de facer directo, gravar o programa, que nun principio íamos gravar, pois sí, a miña recomendación ia ser a mesma. Os que estades aquí, os 20 e pico que estades aquí, algúns xa viñades de ver os rapaces de Ecos de Xigantes, e se non, se estades aquí porque entrastes hai 5 minutos ou hai 15 ou xa empezastes con nós, pois tedes en Twitch, porque non teñen redes sociais, son as redes sociais propias que vos podía decir, pero non me sei de memoria. En Twitch, Ecos de Xigante é unha canle de divulgación científica de xente de la terriña, non? Como dá rabia de decir, de xente daqui que, xa vos digo, para un tontito de letras como son eu, pois fixeron dous
directos xa, a min parecen moi entretidos e ben mascadiños que todo o mundo pode entender. Non se meten en tecnicismos que un se perde completamente. Divulgación Así como que- debe ser, non? Moi ben, pois sí, como ten que ser. Como ten que ser. Nada de turras, nada de chapas porque non é necesario. Pois a miña Así que recomendación se me deixas, Martín, déixame. Podo Sí, por falar. xa estaba calando. No, a miña recomendación últimamente, a verdad, como consumo moi pouco de todo, pois estou a algunhas cousas e pois non teño todo o tempo que me gustaría, tanto en música en series e tal, vou recomendar o único do que vin un pouquiño, que é da nova serie de televisión de Galicia que por fin se alonxa de falar de guardias civis. Trátase de Método Criminal e métese incluso na meta actuación e mete a Luis Iglesia como Luis Iglesia, utiliza un actor como é Miguel Canalejo, pode ser Miguel Canalejo, estuve errado, que tamén fixo, recomendeino aquí na súa webserie con Lucía Esteves, a de Xan, que é moi chula, está moi ben gravada e creo que non está toda publicada en YouTube, pero 3 primeiros capítulos de Xan podelos ver en YouTube. E Miguel Canalejo é un dos protagonistas de Método Criminal, o tipo que o que lle pertence unha funeraria que está feita para blanquear cartos, e que, bueno, acaba sendo por error o dono dela e o que ten que rexentala, e entón, pois, dai ben o problema e pide axuda ao seu ídolo Luis Iglesia, que entende el que é un narco da hostia, cando Luis Iglesia é un pobre actor normal cunha voz fantástica, pero é deso, esa é a trama, que é bastante interesante, sobre todo o que nos ten acostumbrados a galega, que non ten por que ser mala, quero dicir, as series das guardias, a serie que triunfou das Sabor das Margaridas era sobre a Guardia Civil e todo eso. Vaya teclas metes, Estás Martín? escoitando moitísimo, os vou parar. Claro que sí. No, se non silencio te buscas, dalle, mira. Xa está. E nada, eso, Método Criminal, unha serie con un argumento diferente, non sei se están dicindo algo sobre isto no chat, estou mo perdendo. A min gústame, é como cando na radio dan das horas, no, isto ten outra cosa completamente diferente. E bueno, eso, é unha serie diferente. Na Radio Galega sí, bueno, Iván, claro, estás atento a 1000 cosas, non te das conta. Método Criminal, e aquí o Martín recomendou os ecos de Xigantes, e bueno, eso é o... Sí, ahora xa podes dicir. Vale, non, era eso. Que andar buscando? Ecos de... Non, iba por un tuit, porque Estás poñendo un me tuit. apetece. Vale. Sí. Moi ben, a min gusta máis serie de Martín Alfonso, solo vin o primeiro episodio e ten boa pinta. E nada máis, vámonos despedir, por do directo non, para outra xentiña así, e vamos marchar de aquí ata o vindeiro de Parola, xa non en Entroido, por desgraza, pero bueno, xa máis cerca do verdadeiro Entroido que veña, con sorte, o ano que ven. E mentres tanto, cuidádevos, Martín, estás poñendo xa aquí a sintonía. De feito, xa estamos escoitando. Xa estás escoitando? Sí. Vémonos no próximo de Parola. Moitísimas grazas por estar aí e vémonos moi pronto.